Eu son Cristina, a miña compañeira Bea, somos Nova Xestión Cultural. Somos unha empresa dedicada ao deseño e xestión de proxectos culturais e o noso slogan, bueno, temos dous, facendo o que nos gusta e facer cousas raras por dinero. Somos unha SL, somos unha microempresa, somos dúas persoas traballando, pero a nosa filosofía de traballo é un pouco cooperativa. Según o tipo de proxecto que desenvolvamos, colaboramos con profesionais de diferentes perfis, porque os nosos proxectos son moi diferentes entre sí. Básicamente o que nos move a traballar, porque vimos de perfiles profesionais moi diferentes e de pasados laborais moi competitivos e moi tradicionais en canto a formato, o que nos move sobre todo é facer o que nos gusta e ser felices co noso traballo. Os traballos anteriores que tiñamos eran bastante competitivos, pero sobre todo non tiñamos a sensación de estar aportando nada nin a nós mesmas, nin a sociedade. Entón, un día decidimos deixalo todo, apostar polo autoemprego como forma de traballo e facer o que nos gusta. E ese facer o que nos gusta toma formas moi diferentes e pero cun fío conductor. O noso fío conductor é a mistura de disciplinas e de ciencia con arte, economía e cultura, tecnoloxía con educación, e desa mistura sempre sacamos novas ideas. Facemos dende feiras medievais ata eventos tecnolóxicos, ata, hoxe vimos da feira do Salón do Libro de Pontevedra, facendo obradoiros para nenos e nenas, pero sempre con esa vocación transformadora. Como traballamos? Isto, o que estou soltando, non é que eu quera vender o meu libro, senón que quero que todo isto ten un porqué. Como traballamos? Nos normalmente pensamos que o noso forte son as ideas, ter a intuición de detectar novas tendencias ou ter intuición. Entón, cando temos unha idea ou vemos que hai algo que se pode facer nun sitio, imos con esa idea a un potencial cliente, que casi todos os nosos clientes son a administración pública, e o presentamos un proxecto. Moitas veces o cliente di que lle gusta, pero que hai que adaptalo e imos traballando desa forma. Ou, outras veces, é o cliente que nos chama, un potencial cliente, e di, mira, quero facer isto, e nós entón lle damos forma a través dunha proposta. Así é como traballamos. E que tipo de traballos facemos? Pois eso, accións educativas e transformadoras, sobre todo para público infantil, porque Bea máis eu somos nais, e dende que somos nais vemos que hai, tal e como está o sistema educativo na actualidade, como funcionan as escolas públicas e privadas, vemos que hai moitísimo por facer, entón nos ven fora a través de actividades extraescolares ou de outro tipo de accións, organizamos accións para os nenos e nenas. Eventos e xornadas, a modo de secretaría técnica, non somos unha empresa de organización de eventos, pero sí que facemos traballos deste tipo, proxectos de dinamización sociocultural, posta en valor de procesos, elementos e espacios, ferramentas tecnolóxicas para iniciativas socioculturais como apps e consultoría. Isto é os tipos de traballos que facemos. E aquí entramos en por que as tecnoloxías libres. Porque como nais e como usuarias básicas, creemos que favorecen a creatividade e a liberdade. E porque tamén traballando para a administración pública e vendo como traballan os organismos públicos e os políticos, pensamos que as tecnoloxías libres
son un dereito e son unha obriga que as administracións deberían aplicar, e porque favorecen a colaboración e o intercambio. Nós non somos tecnólogas, non temos perfil técnico, non sabemos o que... Sóname a palabra fork, pero non sei o que é, pero creemos que a tecnoloxía libre é o futuro de moitas cousas. E todo isto xurdiu porque, bueno, temos certa relación co mundo do software libre e do hardware libre, pero hai unha... Estes son algunhas das accións coas que colaboramos relacionadas coas tecnoloxías libres, eventos, Revolution, Free Trade for Girls, Finodex, que foi o ano pasado, software libre para o terceiro sector, pero houve unha xornada na que Rafa Couto colaborou, que foi a LibreSoft no 2012, que foi en Santiago, na Cidade da Cultura. Nese evento, que é un evento así de certo renome e de certo tamaño, observamos que o que se estaba a falar era moi interesante a nivel técnico, pero vivimos moito o espírito colaborativo que está presente no mundo do software e do hardware libre. E vimos que había moitísimo potencial na forma de traballar, no contido dos proxectos, pero que había que dar un paso máis. Ata entón, nos tiñamos esa imaxe das tecnoloxías libres como de frikis. E pensamos que non ten por que ser así. O frikismo está moi ben, pero se queremos que o mundo avance e queremos, sobre todo, aplicar as tecnoloxías libres cos nosos rapaces e rapazas, hai que ir un paso máis alón. Por iso pasamos á parte dos proxectos socioeducativos. Por exemplo, estamos colaborando nun proxecto que é Ponte a Europa, o ano pasado se chamaba Ponte a Londres, que é un proxecto de normalización lingüística do Concello de Pontevedra, onde usamos tecnoloxías libres para que rapaces e rapazas de Pontevedra, do eido rural, se comuniquen con outras persoas en galego de diferentes sitios do mundo. Aquí non estamos facendo nada tecnolóxicamente cos rapaces, non é un proxecto tecnolóxico, pero usamos a tecnoloxía, as tecnoloxías libres, para algo. Pisando Forte, unha iniciativa do Concello de Pontevedra tamén, son accións formativas para a xente que está buscando traballo, que está rematando os estudios, e moitas desas accións formativas teñen contido de tecnoloxías libres, pois o ano pasado fixemos un obradoiro de impresións 3D, fixemos un obradoiro tamén de tenda online a través de PrestaShop, non, de outro, e outro tipo de ferramentas que poden ser útiles para a xente que está buscando traballo, pero tendo en conta que son tecnoloxías libres, que non den por feito que hai que usar un Windows e Microsoft a hora de traballar. E este proxecto de Muxía é un proxecto do que estamos especialmente orgullosas. Foi a primeira vez que traballamos con rapaces pequenos usando tecnoloxías libres. Fixemos obradoiros de Scratch e obradoiros con Arduino. E Muxía, para que non o coñeza, é unha vila da Costa da Morte, unha vila que ten unha elevada taxa de fracaso escolar, é unha vila que ten as súas problemáticas sociais, pero este tema do fracaso escolar é unha realidade por diferentes motivos, e nos preguntaron, por un lado, se podíamos facer algún tipo de campamento de verán e despois accións extraescolares, e en principio o que querían era que fixésemos, axudarlles a facer os deberes e a estudiar. E dixemos, bueno, pero o mellor é que non lles interesa moito estudiar por algo, será que se aburren.
E dixemos, podemos facer algún tipo de proposta diferente? E dixemos, bueno, pois nada, sí. Había que sacar, había que gastar os cartos, pois nada, había que facer algo. Entón fixemos isto, obradoiros cos nenos e nenas, era un grupiño pequeno, mellor de 15 rapaces e rapazas, moi diferentes entre sí, pero había rapaces con suposto síndrome de hiperactividade, suposto, porque non era así, era que o neno se aburría no cole. E, bueno, os obradoiros foron moi ben, gustaronlle moitos rapaces, pero o proxecto rematou, pero ao cabo duns meses enteraron, bueno, isto hai que collelo un pouco con pinzas, pero é unha cousa que nos chamou moito a atención. Chamaron do cole de Muxía, o Concello, preguntando que pasara con ese proxecto, porque estaban observando que os rapaces e rapaces parecía que tiñan máis ganas de aprender, tiñan certo interese por aprender. Oye, isto hai que collelo con pinzas, pero é significativo que se motivas os rapaces, pode que despertes algo en eles. E coas tecnoloxías libres nos pensamos que sí. Bueno, despois eso, ferramentas tecnolóxicas para iniciativas socioculturais, pois como é a web Ponte Europa, a web de Arousa Norte en Conserva, a app de Noites Abertas. E, aparte, pois, xa como tema transversal tamén a cultura libre a metemos un pouco así nos eventos que organizamos, pois, por exemplo, trouxemos a Javier de la Cueva para falar de novos modelos de innovación social, Juan Freire, falando de cultura libre tecnolóxica. Bueno, sempre un tema recurrente que está aí nos nosos proxectos. Bueno, estes son algúns clientes que temos, que son do sector público, o Concello de Pontevedra é o noso cliente máis fiel. E isto é o que facemos. Eu o que quero transmitir é que, se queremos dar un paso máis, a xente que está traballando coas tecnoloxías libres ten que ter a capacidade de transmitir. Non é só de facer, hai que saber transmitir. E iso é algo que nos observamos cando facemos os nosos proxectos, que obviamente nin Bea máis eu estamos aí facendo os obradoiros, non somos nosas as titoras, sino que collemos a xente que coñecemos e que pode ter certa capacidade para transmitir. Non hai moita xente que saiba explicar como funcionan as cousas, dende o punto de vista pedagóxico. E penso que é unha oportunidade para moita xente formarse de verdade neste campo, porque é o futuro. E xa está.